nada. Para que despois non me, non me líe, se me esqueza. En relación á emenda do Partido Popular, nós temos unha proposta de transacción sobre ela, porque, como ben se dixo aquí, estamos xa un pouco, temos a experiencia de grupos de traballo e comisións que non van ao concreto. Por lo tanto, a nosa redacción vai máis para que a redacción signifique un traballo concreto, con os obxectivos, que sexa máis asertivo, o sea, para implementar estas medidas, para implementar as medidas que se tomen a raíz do traballo do grupo que se forme, non? Creemos que, ademais, fixando como obxectivo o 2014. Iso é o que quería eu aclarar en relación á nosa posición. Depois, en relación ao que aquí dixo a señora García Pacín, decía que os obxectivos son comuns. Pola nosa parte, iso ainda non está demostrado que os obxectivos sexan comuns a todos. Que os obxectivos sexan comuns se demostrará cando o Partido Popular, no seu discurso e na súa actuación, faga políticas conducentes a chegar a estes obxectivos. Por agora, permita que lle diga que non. As obras son amores. Por tanto, si o obxectivo do Partido Popular é revitalizar o rural e frenar o despoboamento, ata agora non demostrou que sexa un dos seus obxectivos. Foi falada dos concellos, que se estarían dispostos a asumir novas responsabilidades. Os concellos xa están asumindo unha serie de responsabilidades que lle empaquetan desde Madrid e teñenas que asumir. E sin financiación, e están quedando nunha situación que teñen que aturar de servicios sociais e outros moitos servicios sin ter diñeiro para facelos, está desmantelando toda a autonomía municipal. Por tanto, os concellos, claro que deberían de asumir esas competencias. Estas non son propostas xerais, nin é filosofía, é un cambio trascendente, non que a xestión do Mantecado. Nos facemos todas estas propostas en base ao coñecemento da realidade. Sabemos que para que a cesión de terras ao Mantecal funcione, ten que ser xestionada dende a cercanía. Que a xente que ceda esas terras, cedeas moito mellor e con máis facilidade, como se está a demostrar a unha persona que coñece ao seu alcalde, ou a teniente de alcalde ou conselleiro de Medio Rural, que a un ente que está en Santiago que ten que facer a través de internet determinadas hechos. Por lo tanto, sí que é un cambio trascendente. Os concellos teñen que asumir, porque nós non nos queremos vaciar de contido, queremos darlle o papel que merece, non queremos esa falsa austeridade de vaciar os concellos que aforramos 4 pesos a costa despois de gastar millóns e millóns, por exemplo, na extinción de incendios. Claro que hai que darlles contido a eso. Falaba de extensión agraria, home. Estamos falando da realidade. Estamos falando da realidade, non se pode mentir. Extensión agraria está sendo desmantelada. Cada vez ten menos recursos. Cada vez fan menos o traballo que deberían de facer porque non poden. Porque non poden, mira. Na última comisión preguntei sobre as oficinas agrarias comarcais de Ribeira, Padrón e Pontedeume. Se jubila os técnicos de extensión agraria, non se cubren as plazas. Remate. E me contestaron, un momento, por favor, me contestaron que iba o xefe de área un día a semana a cada sitio, o xefe de servicio, porque quere, non porque lle mandara a nadie, porque quere. E acaban de aprobar unha circular que un técnico para sair a facer unha visita de campo ten que comunicarlo con 30 días de antelación. Pero vamos, isto é coñecer o rural. Eso é totalmente inviable. Con 30 días de antelación non se pode sair a facer ninguna visita de campo. A realidade é a que eu estou contando, que non sirven para o que foron creadas. Non existen na orden de plans de mellora e incorporación, non existe ninguna liña para circular, non existe. Só é para inversión. E a xente agora, encóntrase, como moi ben explicou, con que os bancos ni siquiera lle dan cartos para anticipar Estamos falando de solucionar en base a cuestión real e actual. Remate, por favor. Pois, en definitiva, aceptamos, si o Partido Popular acepta a nosa transacción, aceptaremos facer un grupo de traballo para que no 2014 os resultados deste grupo de traballo se poidan implementar. Moitas gracias. Gracias, señor Sánchez.